Como lles comentábamos en titulares, hai 5 desaparecidos da tripulación do barco fundido en augas de Mauritania. Pertence a unha armadora participada ao 50% por unha empresa viguesa. Que sabemos do suceso, Andrea? Si o Tafra 3, o pesqueiro afundido esta pasada noite en augas de Mauritania, levaba operando ali dende 2021, pero como ben dischus, é de capital galego, precisamente da armadora viguesa Vaipesca. No momento do afundimento ían a bordo 26 tripulantes, dos cales 21 xa están a salvo, 2 deles galegos, pero 5 están desaparecidos. Presuntamente son de nacionalidade mauritana. O tería ocurrido por unha vía de auga que entrou por un buque ruso que estaba operando na zona e, segundo nos comendan fontes do sector, hai buques galegos participando na búsqueda destes 5 desaparecidos. Grazas, Andrea. E outro dos asuntos dos que estamos pendentes hoxe é dese accidente con consecuencias fatais rexistrado en Sarreaus. O condutor morreu e a súa acompañante está ferida, ingresada no complexo hospitalario de Ourense. Paula Cantelar, que sabemos do estado desta muller? Pois o que sabemos, o que nos contan os veciños e veciñas próximos a esta muller é que continúa ingresada nese hospital de Ourense. Ten magulladuras en boa parte do seu corpo e tamén varias costelas danadas. Aquí a veciñanza está moi conmocionada e que o falecido pertencía a unha familia ben coñecida deste concello ourensano de Sarreaus. Ademais estaba probando un quad que acababan de agasallarlle e ademais o accidente onde perdía a vida ocorría neste cruce de camiños que teño ás miñas costas, no lugar de Freande, moi próximo á vivenda da familia do propio falecido. A este lugar onde ocorría onte o incidente sobre as 11 da noite chegáronse varios servizos de emerxencias, tamén sanitarios, pero non puderon facer nada por salvarlle a vida ao home. El, de 38 anos, igual que a súa muller, teñan unha filla en común e adoitaban vivir na cidade de Ourense, pero estaban pasando aquí uns días na vila do home, en Sarreaus, porque están sendo as festas patronais que, de feito, quedaron canceladas por este fatal accidente. El é a primeira vez que colleu o quad. Vale. A ver se entendemos a cousa. Botouse fora e despois tropezou contra o árbol. Pero estes rapaces vivían en Ourense, viñan moito por aquí, estaban moito por aquí, incluso nos carnavales participaban muchísimo, e eran eles que facían carrozas e todo iso, eran moi bons rapaciños, pero así unha pena. Ele estaba casado, coxixa, parexa, tiña, non sei se ten unha nena ou dúas, e así quedarán. E, de feito, o abuelo del é primo da miña nai. Eu conocía como, eles viñan moitísimo aquí un dos abuelos, moitísimo, ca nena, ten unha nena super riquiña. E, bueno, estaba para eles e non hai circunstancias da vida. E axentes da Policía Nacional confiscaron máis de 1000 kilos de cocaína na Pobra do Caramiñal esta noite. Os individuos que transportaban a droga nun vehículo abandonárono ao sentírense perseguidos pola policía. Crese que acababan de descargala nunha praia das proximidades. Polo momento non consta que haxa detidos. A operación na que participaron axentes do Grupo Especial contra o Crime Organizado e das comisarías de Vigo e de Ribeira segue aberta e as actuacións son secretas. E a Garda Civil considera desmantelado un grupo especializado en roubos con forza que tiña base en Melide. Os axentes rexistraron o domicilio dende onde operaba e incautáronse dunha escopeta de caza que fora roubada en Boimorto. Detiveron un dos supostos integrantes da banda e outros 5 están investigados como presuntos autores de 11 delitos contra o patrimonio, un delito de pertenza a grupo criminal e outro de tenza ilícita de armas. Todos eran coñecidos polas forzas de seguridade. Roubaban en negocios da comarca de Compostela e para levar a cabo os asaltos apoderábanse de coches sempre da mesma marca e modelo en localidades próximas, que logo abandonaban en zonas boscosas. Un edificio en ruínas é o motivo principal de preocupación dunhas veciñas da rúa Sobravila, en Neda, que levan varios anos denunciando unha situación de risco, tanto para a saúde dos propios veciños como para a vida dos que pasan pola zona. O edificio, como vemos, está nun estado completamente ruinoso, sen tellado e coas vigas ao aire libre tralo lume. De feito, estas vallas puxéronas hai uns poucos meses porque todo está cheo de escombro e para que a xente non salte para dentro. Os veciños apuntan que vivir aquí é insalubre, que os nenos se enferman a causa da humidade e que hai un risco continuo de derrubamento, verdade? É un perigo. Esto es un peligro, aunque estén las vallas, va a venir temporales, como vienen en Galicia, puede saltar una teja, puede saltar una viga y cualquiera que pase pues puede tener un accidente. Non hai máis que velo.
Un día de temporal pode caer abaixo en calquer momento. Y aparte a los edificios colindantes nos está causando humedades constantemente, filtraciones. Hai mo, os mobres desfanse da humidade, os nenos teñen tos continuamente por estar respirando iso. E non só iso, falan tamén dun ocupa, dun incendio e de ratas. Desde que se meteu un ocupa e ardeu o edificio, pois hai ratas. Un auténtico pesadelo, segundo nos comentan, pero o peor, din, foi un incendio sufrido en marzo do 2023. Se metió un ocupa, por lo visto, y se provocó un incendio. Aquí estuvieron bomberos, policía, bueno, claro, me llamaron, me dijeron que había un incendio en el edificio de al lado. Eu non estaba na casa, que estaba traballando, pero si tiñamos medo a que prendera o noso edificio. Gracias a Dios no pasó nada en nuestro edificio, pero bueno, sí hubo aquí una movida importante. Dende o Concello aseguran que xa tomaron medidas que inclúen dende peticións de demolición a multas coercitivas ao propietario do edificio. De seguir sen resposta, non descartan que sexa a propia administración local quen se faga cargo da demolición. As bombonas de butano aínda teñen un grande uso nos fogares galegos, sobre todo en instalacións de vivendas antigas. Así que compre lembrar as medidas de seguridade que hai que observar para evitar calquera tipo de desgraza. Por veces escoitamos que unha bombona de butano estourou e isto ben pode ser unha imprecisión, un erro. O normal é que unha bombona non chegue a explotar. O normal é que o que cause ese problema sexa unha fuga dentro da conducción. As bombonas levan medidas de seguridade importantes, están feitas de material moi resistente, entón é moi difícil que unha bombona chegue a estourar. Pensemos que un litro de gas que sae, digamos que en estado líquido que está na bombona, aumenta 270 veces o seu volumen, é dicir, ocupa moitísimo espazo. Entonces, unha cantidade de gas importante, se chega unha fonte de ignición pequena, unha pequena faísca, unha chispa que prenda esa bombona, esa nube de gas vai a provocar unha explosión. Para garantir o bo estado da instalación hai que cumprir coas revisións obrigatorias cada 5 anos que debe realizar só persoal autorizado, pero hai máis. Hai elementos que caducan, como eses tubos flexibles que unen a bombona coa instalación. O técnico vai a comprobar, pero non o podemos ver ali porque está escrito cando caduca ese tubo. Non manipular nós esas instalacións, non, digamos a decir, facer chapuzas caseiras, vale? Ainda que creamos que saibamos o que estamos facendo. É moi importante o tema das rejillas de ventilación. É obligatorio, se temos unha instalación de butano, que haxa rejillas tanto no chan como na parte superior de onde está esa bombona. Para que? Para que se hai unha fuga, ese gas que se vai a acumular hacia abaixo, porque é máis denso que o aire, se poida fugar e poida sair para fora e non se acumule. O gas trae de serie outra medida de seguridade. Non ule a nada, pero introdúceselle artificialmente un cheiro característico para alertar das posibles fugas. Na cidade da Coruña, a partir do próximo mes, usar o altofalante do móvil para poñer música ou conversas ou comer dentro do bus urbano, por exemplo, será sancionado cunha multa de 200 euros. Tampouco se poderá subir cun vehículo de mobilidade persoal, como son os patinetes eléctricos. O goberno local vai no considerar como unha infracción moi grave e será penada con 500 euros. A partir de outubro xa non se poderán usar os móviles en modo altofalante para escoitar música dentro dos buses urbanos da Coruña. Siempre hay alguien que está ahí con el altavoz a todo volumen. Debería de prohibirse hasta por la calle porque molesta a la gente. Todo es cuestión de convivencia y educación. Tampouco se poderá comer no asento ni levar vasos ou botellas en tapa. Comer de forma decente no es un problema. Aparte de eso, mucha gente que viene desayunando y tal cuando en la clase. Pero yo creo que al final la gente lo va a seguir haciendo igual. Para evitar demoras, os usuarios deberán ter preparado o medio de pago ou o importe exacto. Pode que atrase un pouco, pero non podes levar sempre os cartos xustos. Unha vez pasoume que salín apurada e non teña a tarxeta e, a ver, o conductor que complica o traballo. E aclaracións sobre as mascotas. A ordenanza incorpora que deben subir o bus en transportín e que non poderán ocupar un asento adicional nin obstruir as portas nin zonas de paso. Si llevan una mascota sin ningún tipo de sujeción ni nada, entiendo que puedan llegar a multarlos, pero si van con la protección adecuada y han, por ejemplo, pagado, pues yo que sé, un suplemento en el bus,
Unhas normas que, quen as pase por alto, exponse a unha sanción de 200 euros, pero hai multas máis elevadas. Acceder ao bus urbano cun patinete eléctrico equipárase a levar consigo materias inflamables, explosivas ou perigosas e estará penado con 500 euros. É moi pouco probable que chegue a arder, entón tampouco acabo de entendelo de todo. Non creo que sea adecuado, porque realmente se é o transporte que ti tes e non tes outra forma de chegar, igual tes que baixar do autobús e tes que camiñar 20 minutos. Todo isto consta no texto definitivo da nova ordenanza de mobilidade que o Concello vai levar a pleno o próximo xoves. A proliferación de pombas no Carballiño trae de cabeza a veciñanza, os comerciantes e os hostaleiros polos problemas de suciedade, de ruidos e de molestias que ocasionan. O Concello estuda poñer gaiolas para controlar a poboación. Para a Policía Local, o problema radica en que hai xente que lles bota de comer e isto é unha práctica sancionable con ata 300 euros. Este edificio, situado no centro da vila, é un dos máis afectados. Os veciños recorren a múltiples sistemas para espantar as pombas, pero só conseguen que se despracen uns metros aos balcóns onde ninguén as molesta. Un problema que leva ocurrindo toda a vida, pero que nos últimos 6 ou 8 meses é bastante recurrente. Hai moita xente que lle dá de comer as palomas e temos un problema de salubridade. Hasta a veces cando un anda por aquí, hasta cajan por un, porque cajan desde arriba e veñen as cajadas para baixo e todo. Esa é moi mala de quitar. Ou lle das cunha manguera así a presión, porque senón eso non sale. Pero claro, límpialo hoxe, mañá volve a estar outra vez todo sucio. É unha das zonas máis concorridas da vila, chea de negocios, comercios e cafeterías que se queixan das molestias que lles ocasionan a diario, abalanzándose sobre as mesas na procura de migallas. Temos que andar sempre correndo con a bandeja porque enseguida tiran con todo, rompen todo, vainas mucho. Tamén a gente lles dá de comer e eso tamén perjudica un pouco porque elas já saben que hai comida, entonces ven, son moi listas. O Concello vai contratar unha empresa para controlar a poboación mediante a instalación de gaiolas, pero pro responsable da Policía Local, a solución pasa tamén por concienciar a veciñanza para que non lles boten de comer como se observa neste vídeo. Caldeiros de pan ou de pienso e botarlo, e iso é un problema porque as palomas acaban indo sempre aos mesmos sitios. E ora hai que volver a coller a xente e dicir, no, da comer no, buscar formas alternativas a llevarse as palomas por delante, porque van volver a aparecer. A Ordenanza Municipal de Seguridade Cidadá contempla sancións de 30 a 300 euros por alimentar as pombas. A unha semana para a Festa da Pataca en Coristanco, pasamos por ali para que nos conten que é o que fai tan especial o seu tubérculo. Ten sona, págase máis que os outros e incluso ten falsificadores. Por iso, os produtores traballan na creación dunha marca que os distinga. A auga que pedían no verán para engordar as patacas chega agora para mollalas cando teñen que secar. En Coristanco xa contan apañar menos kilos este ano, pero a calidade... Ao ter menos auga, pois tamén a calidade é moi boa. En Coristanco, nestas zonas, sabes que temos os terrenos moi pequenos. Entonces, nós non é o de facer kilos non é a nosa guerra. Nós aí non podemos facer nada. Entón, onde temos que competir é coa calidade para ter maior precio para que sea rentable. Cultivan a KNBK que din que é a mellor variedade do mundo, en secaño que dá menos kilos e traballando a man para que non se mace, así que é unha produción custosa. A cambio, sacan da terra a xoia das patacas. Unha das cousas que aprecian é que a pataca sea blanca. É unha pataca blanca, ten unha piel bastante fina e é unha carne blanca. É unha carne blanca e é moi sabedora. A ventaja da KNBK é iso, fríe ben e coce ben. Agrupáronse para poder vendela mellor e chegar a quen a pague, como a alta restauración ou as tendas de produtos selectos. Fora das primeiras semanas, que o prezo vai algo máis alto, podemos compralas a arredor de un 80 euros o kilo. Cotizas un poquinho máis, sí, ca outra. Pois a mellor 20, 30 céntimos a maiores. Pagas sin problema, sí. Pagan sen problema para levar pataca de Coristanco. O caso é que temen que con ese nome estean vendendo o que non é daqui. Há moitas fruterías que teñen un letreiro porque é o que vende, como o pimento de Padrón ou, bueno, de Herbón ou o grelo de Monfero. A única forma é que pola que estamos loitando é por crear esa marca de garantía para diferenciarnos perfectamente cando a xente chegue ao supermercado e vexe ese logo que sepa seguro que é pataca de Coristanco. Os 20 produtores da asociación contan coller cousa de 1.500 toneladas da auténtica pataca de Coristanco este ano. No mercado poderemos atopala máis ou menos ata marzo.
En a terra xa están en plena campaña de recollida do millo. Este ano a colleita preséntase cativa debido ao tempo seco deste verán. As plantas de millo están xa bastante amarelas nesta época do ano e as espigas, aínda que abundantes, son moito máis pequenas que en campañas anteriores. As recolledoras traballan xa a pleno rendemento nas leiras de millo de Castro de Rei. As expectativas non son moi boas este ano. O tempo seco non beneficiou, especialmente nas sementeiras de ciclos curtos. Na zona de aquí metemos ciclos que suelen facerse nuns 90-95 días. Que pasa? Que esos ciclos este ano fixéronse moitísimo antes porque non houbo humidade. Entonces, ao non haber humidade, o tamaño da espiga é moitísimo máis pequeno, a planta moito máis seca. Aquí, concretamente, botamos máis de 2 meses sin querer unha gota de auga. Ben vedes, está xa a espiga hacia baixo, quedou con talla pequena, bueno, é un ano moi complexo, non? De pouco serven xa as chuvias de comezos deste mes. Concretamente para este millo xa chegan moi tarde, non? Isto tiñanlle que haber caído fai un mes e medio aproximadamente e se se houbera feito un millo distinto, outro tipo de calidade, unha espiga moito máis completa, pero bueno, no momento da floración do millo non queu nada de auga, nin había sequera orballo. Non se vai sacar gran cousa daqui, non? Unhas por seca e outras por exceso de agua. A última campaña era excepcional, como non se lembraba en máis de 20 anos, pero as intensas chuvias deixaron moitas leiras impracticables e foi necesario recorrer a máquinas equipadas con eirugas. Aínda así quedou moito millo sen recoller e iso foi atrasando todo. Retrasarse nos cultivos de outono, tamén nos retrasamos nos de primavera e en primavera tampouco se deu entrado porque aínda estaban as fincas moi molladas e ao final, eso foise alargando, non? Curiosamente, as leiras que se sementaron máis tarde este ano son as que teñen mellores expectativas porque coincidiu o tempo húmido coa súa floración. Os produtores de faba de Lourenzá tamén están preocupados pola colleita deste ano. A calor do verán e a chuvia escasa pode que repercutan na produción, que será máis cativa do que agardaban. Na campaña anterior, o exceso de chuvia provocara fungos na faba que fixeron que a colleita se reducira nun 80%. A faba de Lourenzá, como ben sabemos todos, é a mellor faba do mundo, recoñécese pola súa piel fina, que non se nota ese pellejo na boca ao comela, pola súa textura, pola súa mendicosidade. Unha vez identificada, sepan que pode que este ano a faba de Lourenzá escasee de novo. O ano pasado foi polo exceso de chuvia, perdeuse case o 80% da colleita. Fai un mes e éramos máis optimistas do que somos hoxe, hai fincas moi desiguais, hai moita sequía, preveo que vai ser unha campaña escasa, algo mellor que a do ano pasado, sí, pero de todas formas moi escasa. A incertidume fai que en algunhas plantacións xa estea toda a faba recollida e noutros ainda lles falten uns días para comezar. Logo toca debullalas a man e finalmente envasalas. Hai que unha a unha ir abrindo e quitando e despois levar pon a cámara para que congelen. Ao mercalas, fíxense que estean identificadas co selo da indicación xeográfica protexida. Nun contexto de suba generalizada da carne, a de vacún foi na que máis se disparou o prezo, cun incremento do 15% no último ano. Son varios os factores que explican este fenómeno, como a reducción no número de cabezas de gando e o aumento das exportacións. O solombo de tenreira galega acada xa nos mercados os 35 euros o kilo, mentres que a agulla vale 15 euros. As de vacún son as carnes que máis subiron no último ano, cun incremento próximo ao 15%. Estamos falando que filetes de tenreira de croca ou unha chuleta boa polo solomillo, pois a mellor estamos falando de 3-4 euros de diferencia respecto a un ano e pico. Varios factores explican esta suba da carne de vacún. Por unha parte, hai menos gando debido ao peche das explotacións máis pequenas e a incidencia de enfermidades como a lingua azul. E, por outro lado, o aumento das exportacións, sobre todo a Marrocos e a Alxeria. Xubilase moita xente, nós temos unha media de idade nos gandeiros bastante alta, entonces explotacións pequenas, sin relevo, foron pechando e foise producindo un descenso do número de explotacións. E, por outro lado, tivemos o tema das enfermidades, non houbo lingua azul, houbo enfermedade hemorráxica e con eso reduciuse tamén o número de animales nos últimos anos. Esta escalada dos prezos do vacún está a provocar un certo cambio de hábitos nos consumidores.
Hai quen leva menos cantidade e tamén hai quen opta en maior medida por outras carnes máis económicas. Se se quere comer hai que pagala. E se non se quere comer, pois ou cambiar a outras tamén, porque se hai máis baratas, non hai moito máis barato tampouco. Pero é que se queres unha carne, checo sube, como todo. Se suben as cousas hai que pagalas. A verdade é que é moito demasiado. Ou compran menos, ou bueno, ou seleccionan máis, compran carnes procesadas, carnes picadas á máquina, na que poden mezclar carne de tenreira e carne de porco, e despois, bueno, sempre queda o recurso, inda que subiu de prezo o tema do polo, non? O consumidor, ao final, bueno, sigue a comprando en menor medida, sí que é verdad que se tira máis por outras carnes, pero bueno, siguen a comprando, porque ao final, pois, aunque sea menos cantidad, todo o mundo quere consumir boa calidade. Así é todo, o prezo da carne de vacún disparouse aínda máis en orixe. No caso da tenreira galega suprema, pasou dos 6 aos 7,50 euros o quilo canal, o que supón unha suba interanual do 25%. Xa escoitaron en titulares, Macu Moreno é unha veciña de Salceda de Caselas que está triunfando nas redes con case 70 anos grazas ás súas receitas veganas. Tamén publica anécdotas e historias da súa vida e as marcas xa comezaron a chamala para publicitar os seus produtos. Coñecida nas redes sociais como a boa vegana, Macu Moreno, aos seus 68 anos de idade, está cada vez máis satisfeita de elixir ser vegana, aínda que hai 46 anos pouca xente o entendía. Un pouco de shock sí que al principio e tenían medo que me pasara algo. As súas receitas triunfan entre os milleiros de seguidores da súa rede social. Lechuguita, queso cheddar e lomo de lavaneta. Aquí Macu tamén mostra o seu estilo de vida e xa colabora con distintas marcas. Pongo anécdotas e cosas de mi vida, que eso sí que gusta mucho, ¿no? Pero más centrado en la alimentación y en el modo de vida. ¿Tienes un montón de seguidores? Sí, tengo casi 10.000. Estoy muy contenta y aparte tengo una comunidad muy bonita, muy comprometida. Ensina aos seus seguidores que ser vegana non ten por que ser aburrido e que se pode comer rico e variado. Como ensaladilla, como hago empanada, hago callos veganos, hago espaguetis súper ricos, yo que sé, hago unas paellas que te mueres, de ricas que las hago. O seu público é mozo e di que apenas a segue xente da súa idade. Para Macu, ser influencer é un hobby que lle está dando moitas alegrías. Sempre estoy sacando e regalando, la que está aí tamén é Quen non perdeu algo algunha vez nalgures, os obxectos perdidos parece que teñen a súa propia temporada, sobre todo cando nos volvemos viaxeiros ou turistas, e logo está o día a día, e non perder o móvil. Se queren saber como funciona a Oficina de Obxectos Perdidos, entren con nós na Policía Local de Santiago. Algúns non regresan de novo atas nosas mans. Sodes dos que perderon algo este verán. Moitos móviles, chaves, gafas, carteiras, xoguetes, mochilas, instrumento musical, espada e incluso drons. Entramos na Oficina de Obxectos Perdidos da Policía Local de Santiago. Mas me sorprendeu desde que estou a cargo desta oficina é a gran cantidad de colaboración ciudadana na entrega de obxectos perdidos. Ven a través desta oficina, ven a través dos distintos patrullas na rúa, fannos chegar os seus obxectos perdidos e nós o que intentamos sempre é localizar os titulares dos obxectos e unha das cousas que máis me sorprendeu son a cantidad de teléfonos que se perden, pero moitísimos, máis ou menos podo yo decir que o ano pasado pois eu creo que sobre 300 e pico teléfonos e aínda son máis difíciles de localizar, a maior parte de teléfonos veñen apagados. Dende que alguén atopa un obxecto en calquera lugar, hai todo un proceso de custodia nesta oficina tan especial e hai un teléfono e unha web para facilitar o rexistro en cada caso. Metemos ano, un número de rexistro, que neste caso lle correspondería xa ao 1042, a fecha no que se registra o obxecto, quen o entrega, e despois unha descripción, e se ten documentación, pois nome e apelidos. Hai algún obxecto de valor, incluso hai moita xente que ten entregado aquí cartos que atopa na rúa e entrega aquí. É importante ter esa identificación da persona que fai a entrega, porque según a normativa, aos 2 anos de entregada, se non damos localizado o titular do obxecto, a titularidade dese obxecto pasa a ser da persona que entrega, efectivamente. Aquelo que perdemos en verán ou en cada día pode ser un baúl de sorpresas, pero nunca hai que dar nada por perdido.
Ben, así rematamos, están preparando os compañeiros do Telexornal, pero antes quedan con Loli Gómez e a información do tempo. Ola, que tal? Moi boas tardes. Pois así arrancamos a fin de semana, achegándose, aínda que sexa timidamente o anticiclón, e fíxense na previsión de cara ás vindeiras horas. Esta tarde ainda han de aguantar as nubes, sobre todo se nos referimos á franxa atlántica da nosa comunidade, tamén ao noroeste da Coruña, nada que non impida timidamente o paso do sol, máis despexado no sur de Galicia e tamén no leste, na zona de Lugo e máis de Ourense. Ollo con ese suroeste que é o que está arrastrando esas nubes, é o que está arrastrando esa humidade e vai a soprar con algo máis intensidade na contorna de Ortegal. Miramos cara as temperaturas, como han de manterse en valores moi semellantes aos de onte venres, con 26 graus que se poderían acadar, por exemplo, en Ourense, 24 de Monforte, 24 tamén na cidade de Pontevedra, moveríamos en Santiago de Compostela neses 20 graus, igual que en Fisterra, ata os 23 que poderían chegar na Coruña e eses 22 de Lugo, 17, por exemplo, se nos referimos a Fonsagrada. Chaman a atención tamén eses 24 graus que se poderían registrar na Mariña de Lugo, por exemplo, na vila de Ribadeo. Facemos un pequeno avance de cara ás vindeiras xornada, primeiro coa axuda do modelo, onde vemos precisamente o anticiclón como xa vai metendo cuña, pero tamén como temos a influencia tímida desta baixa presión e do vento do sudoeste que é o que arrastra as nubes. Vemos a evolución de cara ás vindeiras horas, como o domingo vaise ir impoñendo, sí, o anticiclón, pero fíxense nesa banda, nesa mancha azul que temos pegada a zona atlántica, o oeste da nosa comunidade, precisamente, pois é dunha fronte moi desfeita, que nubes e algo de chuvieiras se nos vai a deixar. Aí ven esa fronte, aí se move e aí de entrar previsiblemente na madrugada, nas últimas horas do domingo, primeiras horas do luns, tocando Galicia, tampouco moita cantidade de auga, máis nubes que auga, pero algo que se ha de traer pois ese ambiente gris. Fíxense como pouco a pouco se vai situando o anticiclón xa de cara á xornada do martes, posicionándose tamén de cara ao mércores e polo momento parapetando as baixas presións que se van a seguir movendo por o Atlántico. Poñemoslle iconas a este modelo e o que vemos de cara á xornada deste domingo son esa inestabilidade desas nubes e esa auga pouquiña que nos ha de traer esa fronte moi desfeita na vindeira madrugada, cada aguantar de mañán nesa franxa atlántica no oeste de Galicia, meténdose algo no interior da provincia da Coruña. Falamos da comarca dos Xallas, do Val da Maía, de Santiago, que mesmo a primeiras horas podría caer algo desa borraxeira. Néboas tamén previstas canto máis ao sur de Galicia e máis despexados se falamos do sur e das montañas de Lugo e tamén de Ourense, con temperaturas que a vindeira madrugada podrían subir un chisquiño. De cara ao domingo pola tarde, pouco a pouco recuperando a situación, é certo que aínda poden quedar nubes mestas no oeste da provincia da Coruña, sobre todo na zona máis alta da provincia de Pontevedra, onde hai moi pouca posibilidade, pero unha pingueira perdida se podría caer, como decimos, máis ambiente gris, desde logo, que chuvieiras, e subindo xa os termómetros. Fíxense na xornada do luns como outra fronte moi desfreita atravesaría de domingo a luns Galicia e aínda o luns pola mañán, notando a influencia desas orballadas, desa chuvia miúda que pode caer canto máis ao sur da provincia de Pontevedra, tamén no interior, na comarca do Deza, interior da Coruña, meterse tamén todo por o interior de Lugo e subir hasta a zona da Mariña. Como decimos, unha vez máis, pouca quantidade. Falamos dunha fronte moi desfeita, en calquer caso, un luz pola mañán cun ambiente bastante cuberto, con eses ventos que virarían ao norte, cambiando a situación pouco a pouco xa de cara á tarde, máis nubes no norte que no sur, pero pouco a pouco, como lles digo, despexando, aínda que notaremos como algún chanzo máis baixan as temperaturas. Cambia o conto de cara ao martes, onde vían antes no modelo que se chegaba o anticiclón, tradúcese en néboas a primeira hora da mañán, máis probable sur de Lugo, na contorna do Miño de Ourense, algunhas nubes tan só de tipo medio ou de tipo alto, e como lles digo, subindo as temperaturas, mesmo xa podendo chegar no sur ata os 28-29 graus se nos referimos á cidade de Ourense, con algunha nube tan só de tipo alto no extremo norte e precisamente na provincia de Ourense ou no sur de Lugo. E ata aquí lle podemos contar a previsión, pouco a pouco vai a ir clarexando, seguimos afondando no tempo mediodía despois dos deportes.